Bienvenidas y bienvenidos al podcast Quedamos para un café. El último miércoles de cada mes charlaremos a corazón abierto de las cosas que nos ocupan y que nos preocupan. Compartiremos vivencias, reivindicaciones, retos y sueños. Os invito a que nos acompañéis. Damos para un café con Adriana. Benvida e gracias por compartir este ratito conmigo. Para Garimo e deferencia a Adriana, este episodio vai ser en galego. Intentarei subtitularlo en castelán e subilo ás redes sociais, pero non prometo nada, porque xa sabedes que son especialista en meterme en xardíns e despois ter complicacións. Pero bueno, intentarei, non? Desde logo farei todo o posible. Adriana é psicóloga clínica, especializada en educación sexual, terapia, discapacidade, violencia contra as mulleres e empoderamento. Non sei se esta presentación pintes que te representa. ¿Sí? Representa todo eso, estou aí en todo iso, sí. Estupendo. Hoxe vamos a centrarnos nun tema delicado, que me propuxo Adriana e que eu, a pesar de non ter moito coñecemento no tema, pareceume moi interesante para compartir con todos vós. Que é como restaurar a saúde sexual dunha muller que foi agredida sexualmente. Dá un pouco de vértigo, non? Claro, dito así, non, sona como wow, como moitas palabras xuntas que din moitas cousas, non? Eu son consciente, sí. Cando tamén comparto esta frase con outra xente que non é do sector, non é profesional ou tal, xente que compartín, non? O programa que íamos a facer hoxe, a súa resposta foi: hostia, Adriana, xa moi grande. Eu sí, é moi grande. Grande, pero afecta a moitas persoas, co cal pode axudar, non? Sí, axuda, mas aquí, para min, a clave está en que non é unha reflexión ou unha demanda, sabes? Que eu sinta que se plantee, sabes? A nivel social, a nivel clínico, non? Como que non van parellas, non? Imagínate, unha muller que poida ter unha saúde sexual ferida, ben, pode chegar á terapia ou o que sea, porque non lle vai ben a súa parella, sabes? Pero non a relaciona ao mellor con que foi agredida. Entón, de alguna maneira o que facemos é unir pasado, presente e futuro. Non? É como este momento de conectar que lle pasou a tua sexualidade, que lle pasou ao teu corpo, porque se comporta así, non? Porque o teu corpo vai por libre, porque se asusta, porque ten medo, porque contrae, porque non lubrica, porque non sente desexo. Por qué? Sabes, como, sí, responder a mellor esas preguntas, non? Sí. Xa para empezar, de sexo falase moi pouco. Ai, non sei, eu estou para todo o día. Eu non son a vara de medir, non, deste tema. Non sei se se fala ou non se fala. Quizá mellor en certos entornos máis, non, máis cómodas, entre mulleres falan máis, entre tíos tamén falan, pero de outra maneira. Sí, falase. Outra cousa é que se fala, non? Que se conta, que se comparte. Claro, porque os tabúes están por aí pululando. Os tabúes son os que nos limitan, non? De feito, se eu digo saúde como restaurar a vida sexual de unha muller que foi agredida, xa partes de que do principio de que non hai prazer, non? Ou hai pouco, entón, ou non hai todo o que debería, entón hai dor, hai ansiedade, non? Entonces, si é un tabú en sí que ti fales de prazer ao lado da agresión. Vale? Hai moitísimos tabús que non quita xa, vamos, abre moitos temas, non? Como o propio de
se houve mulleres incluso que no momento de seren agredidas puderon sentir placer sexual, non? Ou sequer un orgasmo. Entón, claro que é moi conflictivo, moi tabú, porque desto non convén falar porque vai parello a vergoña, non? A vergoña do teu propio corpo, non? De que pasou, que non pasou. Sí. Porque Como foi por libre o reaccionou meu corpo. así? Sí, aí está. Como o meu corpo pode reaccionar así? Si eu estaba cagando en medo, non? Ou se eu só quería que me rematara. Vale, pois todo eso é importante falalo para normalizar tamén, non? Con as medidas que ten o corpo de zafarse de unha situación tan agresiva, tan violenta, non? Contra a nosa supervivencia. Sí. Para preparar o guión deste podcast, intentei poñerme na pel dunha muller agredida. A verdade é Uau, que unha choia. foi un exercicio difícil porque non afortunadamente non teño ningún episodio así no meu pasado, pero sí que sentín certa agresión, por exemplo, cando vas pola rúa e alguén di un piropo, ou que che toquen o cu no transporte público ou nunha discoteca, ou lembrei tamén unha vez que accidentalmente alguén se frotou contra o meu peito, situacións así que che revolven un pouco o estómago, que foi a sensación que tiven eu cando recopilei todas estas imaxes e estas vivencias na miña cabeza. Entón, díxeme a min mesma, como te vas poñer nunha situación como esa sin tela vivido? Moi difícil. Claro. É difícil poñerse no lugar, mas podes escoitar, non? É dicir, nós ao mellor pois non temos un imaginario, non? De que supón, non? Que supón para a vida dunha muller que foi agredida, pois, o día a día, non? Que supón? Entón, aí o que botamos en falta, non? Son momentos nos que as propias mulleres falemos, non? De que supón a túa vida. Entón é normal que o teu imaginario non teña con que encherse, sabes? Porque non sabes que vai aí dentro, vale? Logo tamén, porque cada experiencia é única, non? Cada muller é única. Entonces, ti podes escoitar moitos relatos que teñen en común cousas como o shock, o sentir medo, o sentirte atrapada, o non poder defenderte, mas despois cada historia é distinta, non? Entón, sí que é certo que eu vexo moito nas formacións, nas docencias, non? As familias que se chegan e me piden, mira, eu quero que traballes con nós o tema das agresións sexuais na infancia, non? E dinche, mira, eu sei que isto é moi jodido, moi desagradable, pero ti méteste nese lar, eu quero escoitar, non? Entón, eu a ferramenta que uso habitualmente son os libros infantís. Entón, cando estou, infantís, o álbum ilustrado, non? Entón, cando estou en aula, acostumo a levar tanto o álbum ilustrado, neste caso, dígoche que algún título, máis o que sería serían títulos xa para a poboación adulta, que xa son historias de vida, xa son tochos, non? Son cousas así máis gores. Entón, as familias, primeiro, len o título do álbum ilustrado, como, por exemplo, hai dous que uso moito, que é o de Sola en el bosque, máis o de Estela grita moi fuerte, non? De Isabel Alit, e outro é o de Marcela Marco, non? Se non me equivoco. Vamos a miralo xa agora, para eu ver de que estou dixendo correcto, non? Entón, que ocorre? Que as familias, a mellor acércanse a un título infantil e xa lle sobrecolle escoitar a historia de esa nena, non? No caso da prota de Sola en el bosque, é unha nena que queda na casa e cando todo o mundo marcha para traballar, o seu lobo aparece, non? A xente se atrapada, e lastima, e non di en ningún momento que lle fai, pero sí que percibes e conectas co malestar físico, non? E pois, ora, a verdade é que
non tengo aquí, senón eu enseñábache as ilustracións porque son boísimas. Son boísimas porque a mí recordan moito ao non sei se coñeces o test de Rocha, que son estas manchas negras, Sí, que che din, que ves aí, non? E ti sí. un raposo, un tal, bueno, pois Unha esas manchas, bolboreta. unha bolboreta, claro. Pois esa ferramenta, que é unha técnica proxectiva para evaluar o trauma, neste libro, uso moito, porque as primeiras páxinas son en negro. Hai manchas rojas e negro. Entonces, cando a xente lee ese libro, ese impacto, non, do negro chámalle moita atención. E logo, cando o libro, a historia vai resolvendo, entran o resto das cores, non? O roxo, o laranxa, o azul, o verde. Entón, isto que diste, non, de poñerse na pel, a min axúdame primeiro os propios libros que hai, non? Para que? Para acercarte non tanto a que pasou, sino como estabas, que é o máis difícil ás veces de conectar, non? De como está o corpo cando ti eres agredida. E despois, o outro de Estela grita moi fuerte, que o promoveu a Fundación Rana, a Fundación de Menorca, esta entidade, o libro é boísimo, este libro é boísimo, porque tamén che ensina quen é máis, isto é na infancia, vale? Se non ser agredida durante a infancia, ollo, non de adulta, non? Entón, diche, non? E desmontache, pois mira, quen che vai a lastimar é alguén moi próximo a ti, é un familiar, ese familiar vai ser un home, e vai a ser o contexto, o escenario, vai a ser de total seguridade, vai a ser a casa. Entón, claro, ti isto contas yo calquera e entran en pánico, porque non lle entra na cabeza, non? Que iso poida suceder. A min pasoume, gravei un episodio cunha psicóloga especializada en infancia e adolescencia, con Laura Camazón, e falamos nun momento dado dos abusos sexuais a menores. Eu quedei impactada, non fun capaz de reaccionar, e a verdade é que era un tema moi interesante. Si que conecto co que dis ti, que quedas totalmente bloqueado e non és capaz de reaccionar, non? Claro, porque a xente, no momento no que ti lle dis, o sea, nós preguntamos, non? Nas formacións, quen pensas que é a persoa que lastima? Onde pensas que pasa? Isto sae de estadísticas, non? Das denuncias, non é que isto o nós confabulemos, non? No, Pero no momento desgraciadamente non, real. non. Entón, no momento no que confrontas o que as persoas pensan co que é a realidade, sí que entran en pánico porque automáticamente eu como podo impedir isto? Como podo impedir? Primeiro. Segundo, o sea, que está pasando diante dos meus morros, eu non podo nin identificar, nin impedir, nin protexer. Entón, sí que hai moitas familias que lles custa moito ese escenario. E logo tamén porque, ao fin, méteche nunha tesitura moi potente como adulta, que é a de posicionarte no momento no que sí sabes, non? Non é, vale, podo impedilo? Eu creo que non. Que non podemos, non é, que é moi difícil que nós impidamos, non? Que os menores do noso alrededor o vivan. Que no caso de que sí que podes traballarte como reaccionar, no caso de que te cho revelen, prepararte no sentido do imaginario, vale? Para que? Para que ti de verdade teñas currada a credibilidade, sí? Xa non é quedarte solo con a miña filla vai querer, o meu fillo, senón eu desto sei algo porque lín algo, e o que me está contando a miña filla case co que eu poden ler, non? Entón, ademais diso, está o tomar decisión, porque recordo unha formación que fixéramos para FOAMPAS, e recordo esa resposta, non, dunha das alumnas de ostras, e si quen agradía a meu irmán, por exemplo. A persoa ou as persoas máis te teñen que protexer na E si vida. o meu home? Non vale un veciño, un tío, un primo, non. Elas iban aos exemplos máis cercanos, non?
E se eu descubro que quen está ferindo é, poñían ese exemplo, non? Parella, irmán. O pai xa, como que, sí, o teu pai, o teu home, o teu irmán, non? E claro, iso xera un malestar moi grande, porque ao fin é decidir de que lado te vas a poñer, non? No momento de que todo isto pase. Entón, ao fío do que ti comentabas, non? Diste, eu tentei de poñerme no lugar, ostras, pois, ole ti, sabes? Que polo menos intentas imaginar que supón, non? Para quen ao mellor non teña ferramentas, eu diría, lede e escoitade a quen quere contarnos, non? Moita De xente feito, perdoa que te interrumpín, moita xente xa non quere escoitar. Por exemplo, sigo moito a James Rhodes, que é un músico que coñezo. foi agredido de neno e a día de hoxe, que é un adulto, poderíamos dicir un adulto funcional, non? Que esa palabra parece que comprende moitas cousas, sigue sufrindo moito por aquela agresión de pequeno e loitou para que se regulara e se legislara para protexer o menor e continuamente é atacado e acosado por esta circunstancia, cando realmente el foi unha vítima. Non sei se te recoñeces ou se esa palabra é a axeitada, pero é a que se me ocorre. Entón, ti és vítima dunha persoa cercana que te influe no resto de toda a túa vida e aínda tes que aguantar que a xente se meta contigo. A ver, o libro de instrumental que publicou James Rhodes, a mí sirveume moito, eu useino moito, non? Porque el osou escribir que é o que pasaba, non? Entón, sí que hai moita xente que decide lelo, de feito é un top de ventas, non? Pero iso non quita que haxe xente que lle incomode que as cousas se conten. É dicir, cada vez que unha persoa de nós contamos que foi o que vivimos, destapas, de alguma maneira, non? Unha falsa protección á infancia, destapas unha suposta familia segura, destapas as políticas que pode haber ou non para protexer a infancia e a adolescencia nestas situacións. Entón, claro, estás dicindo, mira, isto non funciona. Vale, isto non funciona. É máis, estás, como digo eu, posicionándote a respecto de que iso non está ben. É dicir, todo o que ten que ver cas agresións sexuais, hasta agora chamadas abuso ou agresión, dependía, na antiga norma, era un tema moi da casa, non? Moi da túa familia, moi da túa vida. Entón, no momento no que ti o fas público, sacudes a alfombra e enseñas, non, mira, que isto foi o que pasou, sabes? Evidentemente, iso non interesa, porque ti estás desmontando o sistema violento. Ti estás sacándolle poder a quen se lle cruzou pola cabeza, sabes, que era unha boa idea agredirche, non? De rapaz ou de adolescente. Entón, toda esta xente que se dedica a acosar nas redes, a acosar públicamente, a violentarche, o que para min é a policía de xénero, non? É dicir, personas que o que fan é garantir que todo siga calado, todo siga tapado, vale? Claro, E porque despois, se o que non me se diga, fala, non existe. non existe. Aí está, de feito, claro, James Rhodes sí que fai público, non, toda a sintomatoloxía que ten a día de hoxe, e iso ten que ver pois, co propio trauma, non? Co síndrome por estrés postraumático. E ti é algo co que vives toda a vida, iso é unha sintomatoloxía que che acompaña. Que pasa? Que cunha boa terapia a túa vida non está tan determinada pola dor e a experimentación a través de pesadelos, de un montón de estímulos que che recordan, senón que ti te podes facer cargo de alguma maneira, a través da terapia específica de trauma, que eses recordos non che firen tanto desa maneira, vale? Entonces, pois tipo onte, non sei, por exemplo, pois que durante o momento no que fodes agredida,
pois ese señor ulía a Barón Dante, sí? Vale, pois cada vez que despois ti no futuro ules ese perfume, ti reexperimentas. E Ti ti non é que decidas, transportaste. mira, quero experimentalo, ela me vou, son unha noria, non? Non. O teu cerebro ten memoria, o teu pel ten memoria, entón lévache automáticamente a 1970, vale, ou 1980. Entón, claro, iso ten unha gran alteración sobre a tua vida, porque nos falábamos, imagínate que arrimas a un chaval ou unha chavala que ten un olor parecido, non? A esa persoa que che quero decir. Se ti isto non o traballas en terapia, o teu cerebro vai solo. Podes disfrutar? Non, ti estás noutro sitio. Vale, entonces, todo o que este señor fai público é moi valente, porque axuda tamén a que outra xente identifique que síntomas, non? Aínda que tamén é verdad que xustamente pon algo sobre a mesa que a mí parece moi potente, que é a idea de que os anos pasan, pero o teu corpo ten memoria. Esta gran frase que din os veciños, non? Ás veces, ou veciñas, onde que eu creo eu que a ignorancia, bueno, pois é moi atrevida, non? E dinche, bueno, depois tantos anos, non? Pero por Dios, non tes unha perna rota. E diste, é que é a química do trauma, sabes? Eu non o decido. Nin Sí, o Jane, ojalá, nin eu, nin ningunha muller. Claro, ogallá ojalá que romper unha perna, non? sí, diste, En mira, vez eu disto. pasoume en Sevilla, non? Este 2 meses, non? No que estuve alá estudando e tal. Chegaba un dos compañeiros ao hostel onde eu vivía e dicíanme, encantoume esta reflexión como ambos, dicíanme, Sevilla é seguro? Eu dicíalle, bueno, depende pa quen. Eles dicíanche, bueno, pois no meu, por exemplo, un dos chavales, non? De Uruguai, de Venezuela, el dicía, contábame esta experiencia, non? De, pois mira, que eu no meu país non podo dormir ca mochila no parque, porque me quedo sen mochila. Ou, se vou de noite pola rúa e escoito unha moto, sei que me van a roubar, non? Entón eu, con todo o amor e respeto do mundo, dixelle, bueno, pois eu creo que o mellor que me pode pasar é que me rouben, sabes? Ou muller viva, o sea, se me poño idiota, non idiota ou en plan humor negro, sabes? É que ata me apetece que me rouban, sabes? Para ver como é. E non outro tipo de agresión. Sin cuchillos, tampouco te penses que a mí me apetece que me acuchillen, vale? Non chego a ese nivel de, no, sí que é un sarcasmo así moi atrevido, non? Que o digo con todos os respetos. Pero sí, moitos así como ti fas o esforzo de poñerte no lugar, eu estes chavales cos que falei, que por certo, un era médico e traballa, non, o outro non era médico, pero era un chaval novo, eles non imaxinaban que hai un sesgo de xénero, perdón, unha perspectiva de xénero entre o que é para el risco e o que é para min risco. Non eu dicíalle a este, chamase Pablo, non? Este chaval. E dicíalle eu, para min un home é moto. E el dicía, hostia, que forte. Eu nunca me imaginaría que ti me dixeras, non por eu de que non me conocía, conocíamonos de 10 minutos, porque coincidíamos na habitación, non? Pero el nunca se imaginara eso. E de feito eu pregunteille, non? Se algunha muller do seu entorno lle contara. El dicíame non. Entonces, se el ninguén lle conta, el non sabe que ese medo existe, nin sabe que el para min a moto dormindo na mesma habitación. Claro. Conscientemente é que este me fixo algo, non, pero o meu corpo vai por libre e di, peligro, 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 sí? Entón, sí, nós necesitamos que xente como James Rhodes ou outra xente sí que nome especificamente que che pasa. Para que? Para facer tamén a pedagogía do trauma, tamén no trauma sexual. Entonces, sí que axuda. Que o resto pode ir misa, pode incomodar. O público, a ointe non é a que se enrabecha porque ti o desmontas. O ointe é aquela que che di, en serio, eu igual. Mira, ahora que o dis, vale, é que eu vou por tal sitio, vexo a un señor cunha gafa posta aquí no nariz, vale, e rebento. Xa me jode o día. Vale, entonces, sí que é importante. Entón, importante, creo eu tamén, saber onde gastas, onde pode a enerxía, sabes? Se na xente que
que non é capaz de gestionar unha vida como a túa, ou se polo foco en outros como ti, ou outras como ti. Sí. Que podes axudar. Eu xa te digo que un día poño xente como a mí, xente como a mí, E xente ademais, preta a mí, outro ademais, non, porque aí me muero. Na ignorancia supina, ou mellor dito, na necidade supina, eu aí moriría. ademais el fixe outra cousa importante que moitas veces cando se fala das agresións sexuais pensase en nenas, adolescentes, mulleres, anciás, nunca se pensa nun home, incluso ataca a súa virilidade. E el, penso que aí fixe un favor a moitos homes que probablemente se identifiquen nas súas palabras, non? Que pidan incluso poñer unha solución ou ir a terapia mellor por primeira vez na súa vida. Uau, eso é tocar un gran tabú, non? Que é, primeiro, o tabú de que só nos pasa a nenas, mulleres ou adolescentes, e non é certo. A prevalencia é moito maior en mulleres, é certo, porque ao fin e ao cabo aquí estamos falando de unha maneira de un problema que teñen os homens que exercen sobre outras, bueno, cando é de menores, aí vemos, rapaces e rapazas. Cando somos xa adultas, aí a prevalencia en mulleres, vale? Máis alta. Pero, sí, axuda, sobre todo, a que as familias poñan o foco en, o neno tamén. Non penses que el vai a safar, sabes? Do delito de erótica, sabes? Que pode ter un señor, sabes? Con estes gustos sexuais. Non, olvídate. Así que, ele axudou moito, recordo, nun instituto que fora, eu sempre me levo libros, non as aulas. Recordo que lles dei a ler un cacho deste libro de instrumental, depois que todo fun ese concerto fai anos, con a gran amiga, a Cristina Santos, fomos as dúas, bueno, veo a Compostela, non me acordo que xa fai, pero fai uns anos. E recordo perfectamente o poder da música, non? De trasladarche, de conectarche, isto de puta madre, estuvo genial. Entón, nada, o dito que eu levei o meu libro dedicado por este señor, pero, bueno, é o meu material, non? Claro, eu daba aos rapaces a ler X cachos, non? Entón, claro, o último que esperaban estes rapaces era que eles foran protas, non? Que foran protagonistas. Eu, de todas as aulas que teño dado, ao largo destes anos, ainda que sean moitos, da igual, unhas de 10, de 12, da igual. O rollo é que a mí nunca se me revelou un neno, nunca revelou na aula un rapaz, non? Pero sí que se dixo. Entón, quen quixo, colleu o recado, non? Quen quixo, escoitou, claro que sí, pero dificulta, porque ao fin e ao cabo a construción desa masculinidade xa non digo cando é nena, non? Pero se o di de adulto, ponse en dúbida a súa masculinidade. Sí, é como é, non? Claro que sí, a construción do que o home, do que defenderte, son outras regras do xogo, non? Porque o modelo machista a eles exíxelles un nivel de agresividade, de violencia, de valentía, de fortaleza que a nos non? Entonces, claro que é moito máis complexo, porque é a vergonza de non te sentir Suficiente, quizá. Non, a vergonza é unha emoción que sale cando ti crees que non vas estar respaldado. É cultural, non é unha emoción básica como o medo, o asco, ou a alegría, non. A vergonza é cultural. Entonces, os homes van a ter a vergonza de vida. Por qué? Porque van a creer, o sea, a xente non lle vai a creer. Non ten moitísimo máis peso a opinión. Eu uso moito a palabra ignorante, e a palabra inculto. E non é un insulto, é un reconocimento de que sabes, sabes? Non podemos saber de todo. Se ti non sabes, podes escoitar, pero non xulgues, non? Primeiro pregunta, vai á biblioteca, non? Lee, escoita a xente, como dis ti, se queres saber, ou axudar, pero non retraumatizes, non? Unha persoa, porque ti te crees moi sabio, estás sendo mal educado, non? Estás danando a outra persoa, sí? Pareceme interesante a reflexión que fixeches de que a vergonza é cultural.
Ai, mira, que raro hoxe. Mira, hoxe, bueno, falábamoslo antes de poner a gravar, non? Sen cascos, sen móvil diante e sen libros. Estou super desnuda ante ti, super espida. Máis que o boli este roxo, malo folio, polo menos, non? É un té, que non é un café, pero un té. Pero si espida, porque ahora sacaríache o libro, vale, que teño na outra casa, entón non, pero o libro de El universo das emociones, non? Onde che explica como funcionan as emocións. Unha das cousas máis importantes en terapia, non? A terapia sexual, en este caso coas mulleres, consiste en traballar sobre todo a vergonza, a culpa e o asco. É un libro que ten como unha constelación de emocións que van unidas. No, hai dous. Hai un que é o das constelacións. Sí. Espera, entón estou confundindo con El mundo de las emociones. Pode ser, É que eu Ahora busco. lin un que trae Sí, eso hai como... un das constelación, hai un que voucho buscar, a ver que Bueno, o falamos, vale. era pura curiosidade e por si alguén que nos este escoitando Sí, está pero interesado. quero El mundo de las emociones. Espera, porque é Sí, moi interesante. sí, mira, El mundo das emociones é é o libro que eu quería, que é o de Mireia Simorrel, vale? Esta chámase El mundo das emociones, descubrir, comprender, aceptar, cambiar, que por certo xa vai na segunda edición. A referencia que eu fago é a este libro. O outro que dis ti, o del universo das emociones, que tamén é moi bo, este xa é moito máis complexo no sentido da identificación das emocións. Ajá. Sí, este está agotado, sí, xa estou vendo, sí, non. Este é o de Visquerra, non, eu referíame ao outro, o da Mireia. Pero ámbolos son necesarios, quer dicir que para min, por exemplo, eu en terapia traballo moito cos libros tamén. Para min, para poder traballar a culpa, voume directamente ao traballo entre católico e apostólico romano, entre a figura de Eva e a figura de Lilith, non? Ás veces digo, non me ti de quen és filla, non? De Eva ou de Lilith? E dinche, espera, que? De que me falas? E Lilith, É que, claro, quen é esa señora? Que Eva, a muller Eva ainda conectan, pero Lilith, quen é esa señora? Non te di que me falas. Pero é moi importante porque para min facer unha terapia radical e feminista, acabo de poñerlle a palabra radical a propósito, no sentido, desde a raíz, non, do conflicto, leva a facer reflexións moi fondas, non, para que as mulleres entendan para que sinten culpa, non? Entón, aí uso libros como Las hijas de Lilith ou o propio catecismo, se me permites, vale? Para que vexan como nós, directa ou indirectamente, se son católica, a ti che educan no desexo do outro, non? Neste caso, falo dun modelo heterosexual, non? Non lésbico, nin homosexual, nin así, non heterosexual. Entón, sirvelles moito porque é como, espera, pero isto ten un inicio. Sí, claro, é cultural. A culpa é cultural, non é biolóxica, sabes? sí. O asco sí que é biolóxico, é super adaptativo. É dicir, é unha maneira que nós temos de rexeitar cousas, non? Entón, o asco en sexualidade está super vinculado ás accións. Por que? Porque ti podes desarrollar asco ao corpo teu, ao corpo de outra persona, a estar desnuda, a que che vexen desnuda, a que che toquen, sabes? É dicir, a todo. En verdade, se ti ahora estás poñendo así o producido, non é ti, ostras, é algo moi grande, non? É Sí, noxo, sentir noxo. Que eu non soporto que me toquen determinadas persoas, entón identifícome moito con esa sensación de asco, e que realmente dache noxo, asco, repelús, Sí, é estou moi rexeite. lonxe de ti, e non falo de temas sexuais, falo de temas sociais, relacionais con persoas. Sí. Iso é rexeite, e o noso corpo, en verdad, ten un poder sanador automático, sabes? Histórico, como raza, como seres humanos, como
sabes, o cerebro como tal xa ten unha capacidade automática para defender, non? E o asco, o noxo, que non fago máis que castellanizar a palabra, o noxo é unha maneira que ti tes de rexeitar algo que non é bo para ti. Que pasa? Que se ti vivestes isto con 15 anos, ou 7, ou 17, e logo sintes o mesmo noxo con outra persona distinta que queres con locura aos 30, ti dis, espera, que? Pois eu este home ou esta muller lle quero con locura. É un amor bonito, non é un amor ferinte, non? Como é Sí. posible que eu responda automáticamente con iso? Iso débese a que o noso cerebro, debido á química do trauma, o que fai é chámase disparadores de trauma, vale? Ante ese xesto, neste caso que te toquen, actívase solo, vale? E diche, peligro, peligro. Se che tocan, valo pasar mal. Entón, por eso, en terapia o que se consigue é desactivar ese disparador, non? Dese trauma, neste caso sexual, para que ti percibas que a persoa, para que te dixille ao cerebro, mira, tranquila, tranquila, xa pasou, eso non é. É verdad, naquela pasou, pero ahora non. Non? Entón, ora estou referindo a terapias específicas de trauma, como a MDR, por exemplo, ou outras, non? Pero o que buscan é calmar no teu cerebro, a través desta técnica neurolóxica, calmar ou reeditar de alguma maneira un dano que ti tuvestes e que naquel momento, sendo rapaz, presente o que fora, non tiñas as ferramentas neurolóxicas cognitivas suficientes como para enfrontalo. Vale? Non esquezamos que o cerebro ata os 26 anos non é maduro. En plan, ti alcanzas a maioría de idades desde 18, vale? Pero o teu cerebro non é maduro ata os 26. Entón, non casa, non é coherente, sabes? O que ti vives con que armas tes para defenderte. E tardase moito en ir á consulta. É dicir, dende o momento no que se produce a agresión, supoño que en función da idade e do nivel cultural, haberá persoas que din a túa imaxe. Mira, iso é porque, pero aí está o vídeo, iso é porque xa non hai luz. Vou encender a luz. Estaba só ca luz natural, espera. Ahora sí, ves? Sí, Xa está, luces. pero foi moi rápido, quedou fundiuse a negro nun instante. Sí, é que se puxo o sol, entón de repente Xa. saiu. Esta pregunta que faz é moi interesante tamén vela a nivel xeracional, non? É dicir, hoxe a mañá, non? Falando con unha muller que foi adulta, que foi agredida na adultez, esa violencia tamén sexual foi xa como adulta, ela ven agora á terapia porque as fillas identifican que ela está mal e dinlle, ela xa non está con este home, vale? Pero as fillas son quenes lle din, mamá, isto non é normal, non? O como te sintes non é normal, busca axuda desta maneira, non? Ou través desta persona, porque traballa desta maneira. Entón, eu sí que vexo que percibo que as rapazas máis novas teñen unha capacidade para detectar antes que están sendo lastimadas, pedir axuda antes, sí. Sí, o sea, eu agora, por exemplo, pues, nada, comecei a terapia unha rapaza moi nova, ten 27 anos, foi agredida aos 18, e ela mesma di, ela, tamén é verdade, é dicir, isto de tárdase, claro que se tarda, porque ti necesitarías ser atendida en 24 ou 78 horas, vale? 24, 48 ou 72 horas. Sería o ideal, vale? De feito, hai programas que moi coñecín en Andalucía, non? Onde ti eres atendida, son os programas de crise, non? Pero aí quen te agrede, pois, bueno, sexa quen te agreda sexualmente. Mais, fora dese tempo, se a persoa, por vergonza, non o conta, sí? Por culpa, non o conta. Culpa no sentido de, non ves, pois eu non lle dixen que parara, pois eu xa estaba ali, pois eu, sí, estas justificacións que nos facemos, vale? Ou eu non gritei, todo isto que nos de alguma maneira
son como frases que xustifican que a culpa é túa, vale, non é del falando de que o agresor é un home, vale? Que así como invisibilizamos que a vítima ou a que recibe a agresión pode ser un rapaz, que en fire tamén pode ser unha muller, vale? Tamén o é. Que menos incidencia, faloche de infancia e adolescencia, vale? Menos incidencia, sí, pero tamén existe, non? Ahora mesmo pensaba nunha muller que axudei, onde a que fería, a que agredía, era a avoa, cando dormían xuntas na cama, non? Cando dormían. Vale, entón, diste, ostras, a avoa. Diste, pois claro, o que pasa é que son persoas que non nomeamos. Entón, se non nomeas, non existe, non? Entón, isto que decías, tárdase, sí, tárdase máis do que a persoa de verdade necesitaría, pero como a policía do xénero funciona tan ben, esa persona vai tardar un montón en vir, sabes? Porque primeiro vai sentir a culpa, despois o máis probable é que non o conte, entón vai non guardar para ela, sí? Cando vexo eu que as mulleres o traen, cando, por exemplo, pois mira, unha das consecuencias que pode haber na túa vida sexual é que teñas trastornos da sexualidade asociados á dor. Véxase dispareunia, vaginismo. Que significa iso? Pois que ti, se queres unha relación sexual estimulando a vagina, non? A penetración, que sea un termo heterosexual ou machista, eu vou non usar igual, esa chavala, ao mellor, pois o que lle pasa é que os músculos da súa vagina contraen automáticamente, pois tamén pola aquí, perdón, polo propio trauma. Entón, cando chegan a terapia? Cando queren ter un bebé biolóxico. Cando necesitan pene dentro de vagina. Cando necesitan unha relación sexual completa. Eu uso esos términos porque tamén depende da muller que veña. É dicir, as mulleres non todas temos unha formación feminista, non todas usamos, non todas somos ateas ou agnósticas, entón... Entorno, supoño que influirá moito. Entorno. Claro, entón, se ti o vivistes, tes un entorno que de alguma maneira axuda a que isto se tape, non vas a contar. Vale, entón, falo de cando os valores desa muller son contrarios incluso a unha sexualidade presenteira, non? Entonces, cando chegan, por exemplo, pois aí, ou tamén, cando se revive tamén no propio parto, no embarazo e parto. Moitas das mulleres experimentamos en ese momento. Por qué? Porque o máis probable, segundo a estadística, non? Que ti vais a ter un parto intervido, non? Un parto que conleve algún exemplo de violencia obstétrica. Que significa iso? Que vai, tal, isto comparo ahora mismo, isto vai te axudar moito a entender, a ponerte no lugar dunha muller, non? En plan, que o ritmo o marca outra persona, sí? Que o sitio o marca outra persona, que o que queres o marca outra persona, e que haxe moitas persoas, máis das que ti quixeras, non? Entón, cousas que ao mellor temos normalizadas, como que che corten, non? Que teñes unha episiotomía, que teñes un rasurado, que teñas tal, son exemplos de invasión no teu corpo que ti non decides, nin son necesarios. Entón, a túa voz aí non é importante, é secundaria. Entonces, momentos onde as mulleres reviven e acoden despois de un parto intervido, sí? E ao mellor teñen un embarazo, teñen un parto ferinte, traumático para elas, onde volven a ver embarazadas, non? Ese segundo parto costalles moitísimo. E digo isto tamén porque a violencia obstétrica é unha maneira de violencia sexual tamén. Viviras ou non ti, de máis nova, unha violencia sexual onde a túa figura agresora fora un familiar. Aquí é un profesional, unha profesional, entre aspas, a que te está agredindo sexualmente. E por que digo sexualmente? Porque é o teu propio corpo. A maternidade forma parte da sexualidade. Vale, pero dicir eso en un mundo, nun estado supostamente laico, cando non é verdade, non? Onde sí que hai un montón de intereses católico, apostólico, romanos, é moi osado e valente pola nosa parte, porque estamos dicindo, non?
Estamos sexualizando o corpo das mulleres en toda regla. É así, vale? É así. Entón, cando hai algo que necesitan, que ten que ver co seu corpo, que non vai adiante. Ou, por exemplo, que non está nunha parella, esa, pois, teñen unha parella, ou sea, un home ou unha muller, e esa outra persoa ten un desexo sexual superior a ela. E di, eu non quero estar, eu non teño desexo. Non? Entón, veñen todas a partir desa patoloxía de outra persona, non? A mellor, ou, ao contrario, por un desexo sexual desaforado, non? Porque é unha maneira tamén que ten o corpo de aliviar o trauma. Entonces, claro, tardan, sí, claro que tardan. Logo, se me permites, xa, agora, quedándome con esta chica que empezou agora nova, en terapia, ademais, eu pregunteille, non? Se ela fora a anteriores psicólogas, e dixeme que non. Entón pregunteille, por que non? Porque ela xa sabe que está mal de fai tempo. Ela ten as consecuencias das agresións sexuais sobre ela, son pesadelos, son pérdidas ansiales moi fortes, son autolesións, arranca pelo, sí, os ollos, sí, que pena que... É así, é dicir, o malestar é tan grande que tens que atopar unha maneira de aliviar o malestar. Sí? Entendo. Entón, o corpo é como se buscara un montón de maneiras que ao mellor non son boas para ti, vale? Porque non son saudables, pero danche liberación. Sí? Sea pegarte atracóns de comida, ter un montón de parellas sexuais, ter un montón de sexo, roubar, o que sea, todo un exceso, vale? Comer moitísimo, traballar moitísimo, é como que o nivel de vida, non? O nivel de actividade diaria ten que ser moi grande, para que? Para non pensar, para eu non me acordar, para eu non estar comigo. Sí, sí, sí. Por que? Porque estar comigo é moi desagradable. Por que? Porque o cerebro vai solo e respire. Se ti non tes un traballo feito de terapia sobre trauma, é seguido todos os días, entón é un estar atrapado seguido, non? Entón, esta chavala, eu cando lle pregunto, vale, por que ti non vas a terapia antes? E ela di, a mí non me dá confianza. As persoas que conozo hasta ahora non me dan confianza. Eu non me quero expoñer a estar con unha persona que non conoce de nada, diante dela, bueno, xa co tema da máscara é moito máis desagradable, porque me vou sentir violentada. É verdad? Entón, por iso eu lle preguntaba, vale, moi ben, entón, para que comigo? Non? Porque, a ver, eu sou unha profesional máis, non? Como é? Entón, ela insiste que tamén que che quería trasladar hoxe, en que calquera restauración, calquera restauración como a muller pida, se de vida sexual ou de outro aspecto da súa vida, cando fora de vida, conleva para min un factor clave que é o calor, non? O calor, como ti me dixías ao principio, non? Dixíasme, Diana, eu que quero, ante todo, que estés cómoda, que estés a gusto comigo, sei que estés supersensible. Entón, este clima Sí, de confianza. De confianza, de tranquilidade, de caloriña, de proximidade, é básico. Por que? Porque unha muller non vai a confiar. Vai a ter un nivel de alerta moi alto. Entonces, se nós como profesionais nos mantemos distantes, usamos para, como ti me decías, non? Non te escondes nos... Que me fillo pensar moito isto. Nos, como era? Tecnicismos. Aí están os tecnicismos, sino que falas con palabras normales, sabes? Que ela pode usar, e te pos a súa altura, sepas non sepas, pero así, abaixo, non? Abaixo onde está ela. Vais a sentir super cómoda. Entón, ela viña, pois claro, que con outra muller, que tamén viña pola mesma demanda, ela decíalle, con ela vas a estar cómoda, vas a estar super caída, vas a estar super a justo. Entón, ela decía, moi ben, eu se isto non soubera que existía, non iba. Claro. Entonces, o motivo de que tardemos tamén é porque os propios recursos pecan, necesitan estar máis especializados para saber exactamente, como dís ti, como é o cerebro desa muller e tamén
que sea cálido, non só que estea especializado. Por non estamos moi ben nas nosas sillas, sabes? Detrás da mesa, en un contexto clínico, coa tua bata, pero todo iso separa a muller da súa vida, do que necesita, da comodidade para soltar. Que ao fin e ao cabo é usar esta parte do corpo, non? A jorxa, para conectar xenitais, estómago, jorxa, boca, non? E acabar parindo a dor, non? Eu uso moito ese término en terapia. O de que veñen e vimos para parir a dor. Pero con amor e con calor, non así forceps, sabes, episiotomías. Non, ten que ser en un entorno agradable. Isto é básico, para mí é super importante dicilo en todos os sitios aos que podo ir ou se me pon un micro diante, porque infravaloramos o modelo de atención, sabes? Infravaloramos o calor, sabes? Infravaloramos. E me encantame o termo este de calore, tan propio noso do galego, non? Que é difícil, eu son paciente de psicóloga maiormente, e casi, eu digo sempre que é casi como ter unha relación, non? E non casas ou non convives a primeira persoa coa que saes, non? Vas como un proceso e vas un pouco buscando e chega un momento que dis, pois parece que sí, que con esta persoa sinto ese caloriño, esa confianza, eu vou intentar. Non é fácil. E outro obstáculo que eu observo tamén é o servicio público. Moita xente o mellor quere, pero non ten posibilidades. Non ten pasta, non ten cartos. Efectivamente. Ese é un límite. Un momento, estou apuntando aquí unha cousa, se me permites, antes de saltar esta outra. Que iba a compararche o tema esta de confianza e o calor, é como cando coce o marisco, non? Como coce os mexillóns, que se non ten o calor suficiente non abren. Sí. Entonces, ás veces pensamos, nós como profesionais, non, mira, ven a resolverse, temos que contar. E a que está diante pensa, e non vou soltar nada, que non me echas daqui. Sabes, quen pregunta a ti para esta? E acabouse. Entón, si, justamente trasladar esta metáfora, porque se se dan as condicións, o marisco abre só, o corpo abre só, e o corazonciño abre só. En relación ao que me diz o público, sí, a nivel galego, claro, nós temos o programa, non? O xenérico de evidencia o que está establecido entre o COPCA, o Colexio de Psicoloxía, máis a Xunta, que é específico para atender a mulleres vítimas de violencia de xénero e agresores, pero logo a Xunta tamén ten comuñado aí coa Fundación Meniños un programa específico e nomea o así de momento para intervir sobre o abuso sexual. E é de balde, vale? Non costa diñeiro. Que pasa? Que así como antes me dicías que James Roberts fala de cousas que non interesan, ti tamén ves un pouco publicitado os recursos públicos que sí, público publicitado, sinto a cacofonía, sí, a pouca difusión, a escasa difusión dos recursos, sabes? Porque eu creo que no momento no que ti o difundas e a xente o colla, non vai a chegar. Entón, tampouco é moi próximo, non? Non é o mesmo, pois ir á tua médica de cabeceira que che derive a un psicólogo que está en atención primaria ou unha psicóloga que xa curre no teu concello que ter que desplazarte a Vigo ou ter que desplazarte a Lugo ou ter que desplazarte a Coruña. Entón, ollo, porque eu en canto ao tema do servizo público tamén insisto moito en que as mulleres ou as persoas que prestemos esa atención esteamos especializadas, non? Digo porque especializada refírome á formación específica en violencia sexual. Falo diso, non? Non fora do que é violencia de xénero, nesta. Por que o digo? Porque a demanda está aí a cadela a refletarse. Está botando ela a sexta da vida, entendes, no sofá. Bueno, o dito, que xa perdeu. Que dixía? Se estábamos falando dos recursos públicos, de que ten que ser unha persoa con formación. Sí, que me despistou aí a Siria.
que os recursos que xa hai públicos de violencia de xénero están super saturados. É dicir, que os CIMS, vale, os servizos públicos teñen unha demanda altísima de mulleres. Vale? Entón, eu entendo tamén que estas mulleres que traballan xa nos sectores públicos non hai marxe para elas especializárense en moito máis. Por qué? Porque elas son, as dos CIMS, por exemplo, que é servizo público, as de primeiro contacto, non? As de primeira recollida, bueno, primeira depende, aí pode ser a policía, pode ser tal, pero, bueno, a primeira atención a mellor é esa. Entón, eu teño compañeros que traballan nos CIMS e o que máis se trasladan é, non dou, atendo a 50 mulleres, atendo a 60 mulleres. Iso é imposible. Entón, acaban sendo, estas compañeras acaban traballando moito en modo de bombeiras, non? En modo incendio, todos os días. Entón, sigue sendo moi necesario que nós podamos ter nos CIMS moitas máis traballadoras. Non son suficientes. Non son suficientes. Eso primeiro, e segundo, os propios programas específicos de violencia sexual, como este no meu, sí que ten bueno, mira moi atrevido a decir isto en alto, vale? Que non é aí unha tacha en contra da Fundación Meniños e moito menos. Pero sí ver de ata que punto o modelo de intervención cumple estes requisitos, non? De calor, comodidade, profesionalidade específico, non? De terapias que sean específicas de trauma, como xe tan boas como pode ser o MDR, que non sei se o MDR xa aquí jauja, en plan, mira, isto é a solución, non, pero sí que podamos formarnos en terapias que sean o máis efectivas posibles para a persona, non? E logo tamén, dicían tamén esta chavala, non? Nova, que me decía, pero vou ter que contar moito. Eu dicía, non. Entón, ela iso dáballe moita seguridade, porque dicía, se eu vou e teño que contar todo, non son unha puta mierda, porque teño que experimentar outra vez todo, teño que ponerme mal outra vez, eu, non, en verdade necesito 4 cousiñas, non? Outra cousa que me pregunta, non? Vai doer? E ti, non ten por qué. Se confías, eu fágome cargo de sosterche, non? O gran malestar. Entón, sí que as mulleres creen, as persoas creen que vir a terapia lles vai a conlevar un sufrimento que non poden xestionar. Iso non é así, pero nós nos formamos. Vale, é como eu non vou, xa abondo, como dixen hoxe, non? Mira, o que pasou, pasou. E ti, pero é verdade. Ela, sí. Porque non te apeteza, que xa sei que non apetece nunca, que como te dixía ao principio, non? E dixía, mira, eu depois de recoller a cosiña, dios, vamos ter esta conversa á tarde. Non me apetece nunca. Se me poño así seria, non me apetece nunca. Pero, sí, o recurso público é insuficiente e necesita maior especialización. Necesita. Queríache facer 2 preguntas, que xa son as 7 menos 20. Vamos aí un pouco. Vamos ben, que pregunta? Eu quería preguntarche se algunha vez se esquece ou simplemente aprendes a vivir co trauma. Non esqueces. Mira, é un libro buísimo que a mí me encanta, que é o de que hablamos cando hablamos de violación. Non vou a saber traducir, non vou a saber pronunciar o nome da autora, non hai outro libro como este, vale? Así que a señora India. Enganoume ese libro, un dos mellores que lín en relación ás violacións ou as agresións sexuais, porque ela di unha cousa maravillosa, que é, eu fui agredida, pero eu son, non me acordo como chamar, señora, vou a buscar, porque me parece fatal non saber pronunciarlo. Espera. No sentido de que é moito máis que esa agresión, non? Aí está, de que ti eres, cando hablamos, de que ti eres persoa antes que o que vivistes. Eres Adriana antes que muller violada. Sabes? Moitas veces, o mellor, incluso por falta de atención ou por falta de terapia, pode chegar a ocupar un espacio moi importante da túa vida ese trauma. Se non o abordas, cada vez se fai máis grande. Non é algo que ti esquezas
un día non. te levantes e digas xa está, xa pasou, como a varicela, non é así. Non, non. De feito, para min a clave está, primeiro, en que a túa historia de vida é a túa historia, a túa vida, é como se eu digo, pois agora quero ter os ollos, en vez de azules, verdes. Pois non, sí? Pero a miña relación cos ollos azules é feliz. Vale, entonces vive comigo. Está aí. Non me dói, non me prae, está aí. Coa historia de violación, a historia das agresións é o mesmo. Unha cousa é, sabe, ti conoces o libro? Vamos que referenciar libros. El caso de Lorenzo. Sonache. Non coñezo. Vale, é un neno, Lorenzo, que ten un caso, non? Entón o rapaz non sabe que facer co caso, sabes? En plan, sube ao parque e atráncaselle nas alcantarillas, sí? Ese caso que leva con el, non ao lombo, estórballe. Non Hasta sei que se o puiden ver no teu Sonache. Instagram, pode ser? Pode ser. Sí, pode ser, sí. Mm. Pode ser porque comparto moitos libros, non? Entón, conoce a unha señora que tamén ten un cazo, pero leva incorporado nela, non? Entón, ela sube escaleiras, vai por un montón de sitios, e o cazo vai con ela e non lle estorba. Forma parte dela. Entón, para min, a túa vida en relación a este acontecemento ten que ter ese obxectivo, non? Que forme parte de ti, pero que non che estorbe. E para iso tens que estar acompañada. Ti soa vas a ver de resolvelo como ben podes, é dicir, non vou a xulgar nunca o que fixo esa muller para que lle servira, non? Como iso, como traballar a dolor ou criar a todos os fillos da aldea, non? Ou todos os niños da aldea, non. Pero sí que é certo que está contigo, que doe, non? Que doe, pero ti podes conseguir que non doe ata o punto de que che impida ter unha vida normalizada. A tua vida. Entón, sí, non é, eu non esquezo ben comigo, pero aspiro a que non me doia todo o tempo, non? Ou a que non me escosa, non sei, pois máis de 3 días a semana, non? Eso é un pouco o obxectivo. Para min é importante que as mulleres o teñamos presente porque eso non determina a túa vida, senón que é algo máis dela. E con isto non estou sacándolle peso, ao contrario. O que digo é, mira, isto está aí, pero ti podes permitirte ter unha vida despois diso. De feito, hoxe preguntaba a unha muller entrar, moi inteligente, ela decíame, non? E ti como fixestes, non? Ti como fixestes para que palabra? Bueno, usou a palabra arranxarte, non? Como dices para arranxarte, para resolverte, non? E claro, esa reflexión eu tampouco me fago moi acotivo, como para pararme eu a pensar que ferramentas usei para... Pero sí que reconoxo que unha das principais foi ler. E desde os 13 anos leo moitísimo sobre violencia e sexualidade. Para que? Para entender o que a mí ninguén me podía explicar, non? Que eu pudera ser agredida durante tantos anos por unha figura que a mí me cuidaba, que me guardaba, ou que era familiar, para min era inconcebible, era unha menina, non era pasa. Eu penso mellor en outra pasa e digo, hostia, pero eu que me pedía, non? Que eu me pedixera unha mocosa, joder, que iba a saber, non? Pero cando ti te lees como adulta, eres injusta, non? Xojas con trampa e pedís iso, por Dios. Entón, a mí sirveume moito, moito ler. Pero naquele momento eu era, claro, moi rapaza, ou iso, pois 90 e pico, e ti non escoitaba falar disto. Hoxe sí. Entón, ler determina moita da parte da miña sanación. De feito, este libro que eu che digo, de que hablamos, cando hablamos de violación, fíxome pensar, por exemplo, en cousas tan curiosas como o tema da fobia ao dentista, non? A que che entran na boca. Sabes cando che poñen a retención? Esta. Sí. Teño falado moito con o meu odontólogo porque eu dicíalle, non? Pois eu quero que me saques esta retención. Ou quero que non me aspire a saliva. El dicíame, pero a mí iso ninguén me pideu. Digo, bueno, eu pido cho. Podemos facelo? El, sí, podemos probar. Pero el na vida se lle ocurriría que iso tiña que ver
coa miña clínica do trauma, non? O meu corpo dixera, aquí non vai entrar na miña boca ninguén sin os meus límites, sin os meus quereres, sin os meus desexares, non? Que en dio da boca di calquera outro, pois non sei, cando ves o xinecólogo ou a xinecóloga, que vas a matrona, non? Calquera outra entrada Situación, na túa... Sí. Como? Espera, que? calquera situación, non? Sí, aí está, calquera situación. Entón, ler axuda un montón e logo dicíame tamén as miñas compañeiras, non as de Sevilla, non? Dicíame, pero ti como te enterastes, non, desta formación en Sevilla? Como é posible que te viñeras aquí, non, a formar especificamente en violencia sexual na universidade? Sí, entón eu dicíalle, eu desde que acabei a carreira levo buscando en Google, sí, sempre as mesmas palabras, que é formación en violencia sexual, formación en violencia sexual. E tuveron que pasar moitos anos, non, hasta topar así unha gorda como esta. Pero é o único sitio, te sei que xogo con ventaxa tamén, porque a ser de profesión psicóloga e sexóloga, sei moitísimas cousas. E a miña calma está na sabedoría. De outra muller, non. Se é o que nos sirve a unhas, a outras non. Pero a mí saber axudoume moitísimo para entenderme. E tamén perdonarme a mí moitas cousas, non? Como para reducir o nivel de exixencia, entender o para que de que eu quixera uns partos tanto de Moreno como Martiño super respetuosos, que Martiño chegaran a ser na casa, o sea, eu entendo agora, non, o para que do meu control, non? De control de que todo estuvera a miña mano, que fora que o que pasara polo meu corpo fora prazenteiro, non dor porque sí que marquen outros. Non, chavala, eso nin de puta coña. Pero para chegar a ese nivel que non é de chulería, senón de apoderamento sexual e persoal, hubo que replantear moitas cousas, non? Entón, a min, non sei se pode servir ás ointes, non? Pero creo que é bo que ningunha dea por feito que cando o corpo protesta, non? Neste caso no ámbito da sexualidade, se lle escoite. E busque quen me... Primeiro, isto non é normal. Segundo, que teñan alguén con quen compartir, sea unha colega, sea unha nai, sea unha veciña, que a que teñes confianza, pero dicirlo. Se pudera, se lle apetecera, e despois buscar axuda, non? En profesionais especializadas. Para que? Ostras, isto xa é un egoísmo non social, a mí o que eu teño, pero eu non vin esta vida para sufrir, non? Nin de coña. Entón, estas mulleres que damos por feito que non vas a vivir fora deste malestar físico, sabes? A me gustaría trasladarles que va, hai outra vida. O que pasa é que se non accedes ao recurso específico, ti non vas a creer que iso é posible. Entón vas a estar atrapada de por vida. Non? O sea, que é un chamamento á esperanza, non? Non, esperanza non é... Esperanza, iso é... Sí, sí. Bueno, podemos convivir co cazo, non? A sororidade, non? É dicir, esperanza, claro, a esperanza non é unha palabra que use moi aí acotivo, pero ti usa e sí, esperanza, sí, é luz, non? É a idea de, sí, de luz, de mira, despois desto pode haber outra vida, se ti a curras, non? Fácil non vai a ser, pero sí, eu sí que a mellor dedícome moito a sementar esta idea de non deas por... non te contentes, non te conformes, esa é a palabra que buscaba, non te conformes coa vida que ti tes, non? Non te conformes con ela, non? Pode ser mellor, pide, non? Pide e busca, sí, eu creo que iso é super importante. Como podemos acompañar a alguén que se achegue a nós, como ti dicías, nos confese, utilizo a palabra confese con toda a carga que ten, é que sí. Que está pasando por unha situación así ou que pasou por unha situación así, que podemos facer para axudar? Mira, eu tiño compartido nas redes, porque agora non teño o libro diante, sin apartado de historias dos libros, o protocolo que marca esta señora, espera que cho pronuncio, Shoaila Abdullahi, sí?
ao libro de que falamos cando falamos de evasión, pon un protocolo boísimo, non? De que facer cando a ti che contan. E o primeiro é, ti non eres a prota, que non se te ocurra poñerte en modo drama queen, sí, e que teña que ser a muller a que che sosteña a ti. Eso pareceme impresionante, sí, o protocolo é boísimo. Vou te dicir cousas que pon, que non me acordo de todas, vale? Pero cousas como eso, creer si ou si o que che din, non poñer en duda o que ela che pode estar contando, escoitar e preguntar que necesita. Porque o que neste sabe o ela non sabes ti, non? Vale. Sí, sí. Entón, Soporte. credibilidade, sí, que nestas ti. A mí le dixe, pois nisto que me escoites, vai, me escoites. Vale. Ou nisto que me axudes a buscar X cousa. Tamén depende do momento no que a persoa cho conte, non? Porque a mí esa persoa acaba de ser agredida, non é o mesmo que, mira, contache que eu vivín isto fai X anos. Non? É distinto, porque a angustia que che vai a trasladar vai a ser moi grande, non? Entón, eu creo que xa solo con que nós seamos capaces de poñer cara póker, non? Entre cara póker e cara cálida de, hostia, estáme contando isto, vale, veña, estáme impresionando, pero eu estou aquí, mira, reconozco que isto é unha pasada, pero estou disposta a escoitarche. É grandísimo, pero para ti ten que ser máis, escoito. Sabes? Pero eu meto esta parte do humor de que non teña que facer animación a propia persona que te conta, pero porque eu escoito, eu sí que percibo moito isto, sabes? Isto de que tamén entre profesionais, que a mellor non son especializados, no momento no que escoitamos a revelación, quedan como en shock. Sí, pasa tamén nas aulas, e pasa tamén, así que sí. Eu propoño vos que busquedes este protocolo. Un pouco de empatía. E tamén o compartes. Empatía, si, aquí aí tens que jardar o estómago. Aí é algo moi difícil. É como se ti cho conta un fillo, non? Unha filla. É soster o malestar que tes ti, porque vas ter un montón de malestar, escoitar, crer e preguntar que necesita. Se te pones no lugar da outra, igual che dá unha volta ao sentido, non é o que tens que practicar en ese momento, porque ao mellor, despois. Claro, a mí despois xa practicar ese momento, en ese momento é moi ben, estou aquí, non me desmayei, moi ben, tal. E se non és capaz, non és capaz, tamén podes conocer a outra persoa, non? En plan, estou moi forte, pódeme, pero eu busco que non se xude. Xa está. Pode ser, estáse me ocurrindo agora, que ti teñas algún problema de índole sexual nas relacións sexuais, aínda que sexan con persoas coas que tes unha relación afectiva, non sexas consciente de que levas un trauma contigo. Non falo mellor dunha agresión que supoño que a lembrarías, dunha agresión como tal, sino de algún trauma que te acompañe, que te dificulte, porque podemos distinguir de problemas físicos como o que ti falabas antes do vaxinismo ou así, pero tamén moitas veces é a mente a que nos limita ou nos pode xerar un malestar neses momentos de intimidade. Sí, de feito do que estás falando é da propia incapacidade para conectarte co prazer. Eso é pura desconexión cerebro-corpo. Cerebro-prazer, cerebro justo, non? Entón, dísme ti, pode ser que ti teñas aí un trauma que non identificas, non? Como trauma. Totalmente, escuchei un sí rotundísimo. Por que? Porque a xente espera trauma a modo de perna rota, sí? Non trauma, a palabra trauma significa ferida no teu cerebro, non? Ferida emocional. Non é máis que, sabedes, pasa que a xente conecta con, imagínate, vítimas de guerra, rollo así, super gore, non? Que tamén o é, pero se ti tuvestes unha experiencia na cal a túa supervivencia foi tida en xogo, ollo, desde o cerebro dunha meniña ou adolescente, aí dáse un conflicto no teu cerebro, non? Entón, pode darse isto completamente, de feito,
eu estou xudando agora a unha muller que ven a terapia porque quere ter un fillo, unha filla biolóxica e non hai bebé, non? Entón eu digolle, mire, eu non fago bebés, o meu objetivo en terapia non pode ser que haxa bebé. Entón, no momento no que rastrexamos un pouquiño con a súa historia de vida, damos con cousas como a historia de todas, o sea, da maior parte das mulleres, non? Que a maior parte das relacións que tuvo coa súa parella son violacións. É un contexto de parella super adolescente. Que significa eso? Pois, insisto tamén no estereotipo da palabra violación, vale, porque a xente imagínase, veu a logore, non? Veu, agarrouna polo cuello, hai sangue, sabes? A xente imagínase cousas así. Un descoñecido nun parque Claro, un desconocido, solitario. non. Entón, ese non é o escenario. Non é o escenario. Entonces, ela relataba, por exemplo, pois, como foi a súa propia primeira vez, que calquera de nós podemos pensar nela e darnos conta que ibas a un matadero e que non che gustou e que non decidistes nada que fora prasenteiro, entón ela empezou a conectar, por exemplo, pois, isto, non? De que cando se deitaba con este chaval, era o chaval quen dicía como, onde, cando era unha rapaza supernova, e ela vai entendendo que todos os contactos durante máis de 10-15 anos que ela ten co seu corpo son a través do que este outro chaval desea, non? Entonces, incluso chega a ter, evidentemente, pois, evidentemente non, chega a quedarse embarazada deste tipo de relacións. E ollo, meteche outra cousa máis, que é un término que non estamos acostumadas a escoitar, que é a violencia sexual reproductiva. É dicir, cando ti te vas a deitar con outra persoa, neste caso con un home, unha muller un home, e el se nega a usar un preservativo. Sí? E ti de isto quedas embarazada. Neste caso, esta muller foi un aborto natural despois de ese encontro sexual que non foi consentido, daquela é unha violación, ollo, na túa casa, na túa cama, con quen ti queres, sí? Que isto é algo como moi difícil de digerir. Entón, toda esta relectura da túa sexualidade é moi difícil, porque ele decíame, mamá, pero, o sea, ahora vexo super fácil, ahora entendo perfectamente porque eu non teño bebé. Como vai vir bebé? Se outra relación que teño no meu corpo é desagradabilísima. Ainda que ahora nesta última época fora guai, non? Antes non. Entón, pode ser todo isto que dis? Totalmente. O que pasa é que, insisto, moitas das mulleres non conectan disprazer sexual con eu fun lastimada de alguna maneira. Sí? Está super vinculada. Porque habitualmente iso é cando ti eres unha rapaza, non cando eres adulta. Sabes? Entonces, se só puderan facer esa conexión, xa é o super éxito, non? De que conecten unha cousa ca outra. Non sei se contestei así a pregunta. Sí, perfectamente. O que pasa que agora estou, como boa persoa ansiosa que son, estou pendiente do reloxo. E son as 7. Son as 7, Rubina. Facemos isto, mira, espera. Aquí está. Ai, mira que puntual. Vale. Voulle chivar aquí a chica esta, sí? Pero nada, rematamos, Sí, un momento. Aí está. Xa está. Si, nada, xa lle chivei aquí en uns minutos e rematamos. O sea, sí, ti tranqui, se tes aí algunha outra curiosidade, non sei se, claro, como eu non estou Mira, no outro lado... chamoume moito a atención no principio da grabación unha persoa poida sentir placer cando está sendo violada, por exemplo. Vale. Entón, como que me quedou así un pouco resonando no cerebro, non? Supoño que a parte física vai por un lado e o sufrimento vai polo outro, non? Como que o teu corpo o sinte así, ainda que na túa cabeza esteas experimentando moita dor. En ese, claro, eu faleiche diso
porque moitas das mulleres xeranlles moitísima culpa sentilo, non? Sentir que o seu corpo vai por libre. Pero que o seu corpo pode sentir prazer independentemente de que a situación sexa agresiva. E máis, pode darse a situación de que o cerebro elixa ese prazer para sobrelevar da mellor maneira o shock que está vivindo. Que pasa? Que as mulleres conectamos con prazer durante a agresión, culpa e vergoña. Sí? En plan, eu espero, eu imagino que teño que estar gritando, sí? Ou espatalexando, ou sí, calquera situación na que ti te defendes físicamente, non? Pero iso non é así. É dicir, o noso cerebro ten varias maneiras de defenderse, atacando, defendéndote, ou a través da sumisión, o que facerse a morta, non? Ou estou aquí, non me movo moito, porque o que fai o cerebro é evaluar o risco, claro, o que fai o noso cerebro é evaluar o risco en esa situación. De canto dano ti podes chegar a sentir, non? Entonces, a maneira, o feito de que chegues incluso a sentir prazer en un momento como ese, que non despois, senón aí, ten que ver con a maneira que o corpo usa para defenderse. Que pasa? Que ata o pasado, ti estou a velo a ler e dis, isto non ten sentido. A ver se é que eu, ao mellor, vamos, hasta isto a mí me produce placer sexual, non? Hasta pode ser unha fantasía. Iso conecta xa con outro tema, que é o propio imaginario social de como nos educan en que na fantasía da propia violación. Que aí, mira, aí non vou che nomear outro libro, que é a teoría King Kong, da Despentes. Nese libro ela fala moito sobre este sistema, non? De como as mulleres que somos educadas, non? En chegar a fantasear con que nos violen, non? Nesa erótica do poder. Agora ben, iso é unha cousa, outra cousa é que ti na tua cabeza digas, pois mira isto, tal. Outra cousa é que ti queres que che pase, sabes, en un contexto, non ten nada que ver. Pero insisto, é unha maneira que ten o cerebro de sobrelevar o mellor posible esa agresión. Non ten que ver nada co teu deseo, ten que ver con a estrategia de defensa do cerebro. Entón, de supervivencia. Aí está, esa é a palabra, é pura supervivencia. O que pasa é que nós xulgámonos moito, machacámonos moito, e non o lees así, sinteste unha porca, en plan, de que como pudeste sentir eso? Entón entra en marcha outra vez este rollo de filla de Eva, non? E ti co látigo, Entón, ollo tamén, porque se entra noutro tema, non? Tema máis grande, que ten que ver como ti construís a tua erótica, cando ti fostes agredida sexualmente, non? Entón, sí, é moi probable que ti podes construir unha erótica onde o que ti che excite son cuestións violentas ou agresivas, e iso tamén hai que calmalo, non? Desmontalo, e ver de que que a tua erótica sexa máis san, quero dicir, non? Que estea vencellado ou anclada a esa experiencia tan primaria, non? En ti. Non sei se te contestei así. Sí, perfectamente. Cando finalizo as grabacións, suelo facer un par de preguntas. Vale. Quizá me parecen agora mesmo un pouco frívolas despois do tema tan profundo que tratamos, tan intenso. Pero bueno, vamos a ver se rematamos cun sorriso. A pregunta é, con quen tomarías un café? Con quen tomaría un café? Es que pregunta tan absurda, non? Eso che decía que despois de tanta intensidade... E agora estou como, Adriana, a ver, contesta, que é super sencillo. E que de feito estuve pensando en non facelas, porque me parece que... No, fai, está ben, tranquilo. Pois mira, eu teño... A primeira persoa que me saleu pola cabeza son estas persoas que escriben, non? E que contan a súa historia, como James Rhodes,
ou a Xoalia tal, que non me sale este nome porque non sei pronuncialo, como se chama, A así, a escritora Xoalia india. Abdulali, non? Sí. Gustaríame tomar café con algunha destas persoas que para ver que tamén son de carne e oso, sabes? Sí, como que nós tamén, eu tamén isto referentes, non? De carne e oso. Sexan de fora, sexan de aquí, pero aquí aínda non escribimos, aínda nos falta escribir, sabes? Pero sí, eu sentaría con quen ten a valentía de escribir, sentaría con quen, e dicirlle, darlle as gracias. Sí, Por que é ser moi valente. importante sentir que non és o único no mundo que está sentindo eso, non? Sí, é como gracias, sabes, por ti ter a valentía e a osadía de escribir cousas que son da túa intimidade, non? E que á Dolorosas. fin conectan pois eso, co sentir tamén de outras persoas e ao fin pois teses unha rede, non? De eu tamén, e a rede de ai que ben, pois ainda que sexa super desagradable e non se apeteza nunca, pois é un lugar de encontro, non? Un lugar de encontro. Tamén sí. E lembras a última persoa coa que tomache café? Ai, foi onte ca miña muller. Moi ben. Xa mañán con ela, xa mañán directamente con ela, sí. Sí. Pois, pola miña parte xa estaría todo. Ti queres añadir algunha cousa? No, bueno, non sei, para min foi moi especial, sabes, que aceptaras falaremos as dúas sobre isto, aínda cando sei que é así moi peliagudo, non? É moi impactante, pero creo que xa só poñelo na rede, non? Movelo, fai que outras, oíntes se sintan identificadas e se non se sinten identificadas, por lo menos que saiban que existe, non? Para o mellor reconocerse en esta outra postura que ti decías de e se a mí me contan, que cara poño? E ti, a de humana, a de que esa persona te importa, non? Entón creo que decidir gravar este podcast por túa parte e tirartes a túa curiosidade vai levar a que outras persoas escoiten sobre temas que, como di esa canle outra que me encanta, que di de eso non se habla, non? Pois que nós tamén osemos falar daquilo que a outra xente non interesa, pero ao propio movimento feminista, as mulleres que de verdade queremos facernos cargo do noso corpo, do noso prazer, das nosas lesións, pois sí que o podamos, pois sí que isto non é delito, falar non é delito. No, Ao contrario. no. Dixen que pola miña parte Agradecemos. estaría todo porque estou vendo a hora e me poño nerviosa, pero vamos, que estaría falando contigo horas e horas. Conseguiche estar a Moitas gusto? gracias. Dime. Conseguiche estar a gusto? Totalmente. Se non, diríache, parón, 5 minutos. Bueno, Pero si eu habitualmente consigo un equilibrio, sabes, para estar tranquila. Sí. Non quita que haxa que se vostea nun outro ritmo, pero si tente por tranquila e estou super a gusto. Sí. Os mexillóns abríronse perfectamente, os berbechiños, as ameixas abriron, vamos, plácidamente contigo. Isto me se agradece, porque senón non sería agradable, sabes? Non estaría hoxe en unha tarde que podía ter libre, pois falando contigo. Así que agradezo moitísimo ese tacto que ti tes. Alégrome moito, moitísimas gracias a ti por riba de todo, vamos, por abrirte así, por explicarnos e por achegarnos un mundo que moitas veces non queremos ver. Claro, aí está. E nada, xa te libero, xa te deixo Claro. tranquila, que poidas volver Vale. os teus quefaceres.